Pois moi bo día a todas e a todos. A razón da convocatoria de hoxe é anunciar pola miña banda miña decisión de non continuar na corporación municipal durante o vindeiro mandato e, por tanto, pois de xa non tomar posesión da acta de concelleiro que me correspondería en virtude dos resultados electorais do domingo. Esta decisión ten razóns de carácter persoal, pero tamén razóns de carácter político, non? Eu sempre pensei que cando non se cumpren os obxectivos que un se pon en política deben asumirse as responsabilidades e, por tanto, actuar en consecuencia, non? Eu, o obxectivo que nos presentábamos a estas eleccións municipais era o de revalidar a alcaldía, era o de liderar unha maioría de progreso nesta cidade e, evidentemente, este obxectivo non se cumpriu. Polo tanto, creo que o consecuente é deixar paso a outra persoa ou persoas que podan poñerse á fronte, que podan fixar novos obxectivos e que podan situar a Marea Atlántica en condicións de disputar de novo a alcaldía da Coruña dentro de 4 anos. Eu agradezo moito as mensaxes recibidas estes días, moitas, e todas elas moi gratificantes, e tamén a todas as persoas que me pedían que tomase unha decisión diferente e que ficase. Porén, entendo o que se me pide, entendo todo o cariño que hai detrás, aprecio estas mensaxes, pero debo manter unha decisión que xa tiña tomada e madurada dende hai moito tempo, en caso de que esta eventualidade ocorrese, na convicción de que non hai ninguén imprescindible en política e menos en un proxecto como da Marea Atlántica. A Marea Atlántica ten moita xente boa, moita xente xenerosa e, desde logo, o grupo municipal que queda é un grupo municipal magnífico desde o punto de vista humano, desde o punto de vista político e desde o punto de vista profesional. En todo caso, non marcho moi lonxe. Abandono a vida institucional, abandono a primeira liña da política, pero quedo na Marea Atlántica como un máis activo, ofrecendo a miña experiencia e o meu traballo militante. Haberá tempo para analizar as causas da derrota electoral. Aínda así, eu quero agradecer ás 25.000 persoas aproximadamente que nos apoiaron o domingo pasado a súa confianza e o cariño que nos trasladaron e, pois, novamente, tamén pedir disculpas a todas aquelas persoas que se puideron sentir defraudadas ou desilusionadas con este goberno municipal e concretamente comigo como alcalde. Sempre tentamos facer o mellor para a nosa cidade, traballamos moi duro e non nos desviamos un só centímetro do camiño que consideramos correcto. Eu creo que, sinceramente, que hoxe a Coruña é unha cidade mellor que hai 4 anos. É unha cidade máis sostible, unha cidade que contamina menos, unha cidade que reduciu bolsas de pobreza, unha cidade que crea máis emprego e máis riqueza, cun aeroporto que medra máis cada ano, é unha cidade cunha vida cultural máis intensa, cun sector turístico máis forte, unha cidade onde xa se fixo normal que os veciños e as veciñas podan participar directamente na vida pública. Nestes 4 anos saneamos as contas municipais, melloramos os dereitos dos traballadores e traballadoras tanto do funcionariado como das contratas que traballan para o Concello da Coruña e salvamos o Concello da Coruña da bancarrota grazas a ter atopado unha solución ao asunto do edificio da antiga sede de Fenosa. Captamos 25 millóns en fondos europeos que o novo goberno terá que executar e deixamos preparados novos proxectos para vindeiras convocatorias con moitas posibilidades de que se vexan financiados de novo. Abrimos 2 barrios á cidade, San Roque e Ofimático, e deixamos en marcha, entre outras cousas, 2 proxectos moi demandados durante moitísimos anos, como son a piscina do Castrillón ou o derrubo do viaduto da Rolda de Nelle. Todo isto nun mandato que foi moi difícil, extremadamente difícil. Foi difícil gobernar en minoría, foi difícil xestionar unha administración local resida por normas inxustas e por déficits estruturais de persoal. Foi difícil establecer alianzas con outras administracións, agás algunhas excepcións, e foi difícil aturar as campañas de desprestixio ás que nos vimos sometidos, algunhas das cales tamén afectaron as nosas vidas persoais.
Tería sido máis doado admitir algunha presión, tería sido máis doado admitir ou tomar algún atallo, pero entendimos necesario, por dignidade e por limpeza democrática, non ceder diante de certas presións, aceptando as consecuencias que isto tería. Evidentemente, todo isto non foi suficiente. De nada sirve pensar en que terían cambiado as cousas se as eleccións xerais non se tivesen celebrado polo medio. O noso deber era ofrecer resultados tansíveis e indiscutibles a final do mandato. Resultados que nos fixesen quen de resistir calquera embate e por razóns múltiples non chegamos. Gobernamos pensando nas seguintes xeracións, pero deberíamos tamén ter pensado máis en que as reglas do xogo electoral non se cambian en 4 anos. En todo caso, foi maravilloso ser alcalde... Foi maravilloso ser alcalde da Coruña durante estes 4 anos. Houbo momentos duros, evidentemente, pero quedaron apagados pola paixón coa que vivín o reto de tentar mellorar a vida dos meus conveciños e das miñas convenciñas e tamén de coordinar un goberno de xente boa, honrada e traballadora e por todo o respeto e cariño recibido durante estes anos. Podo dicir hoxe que aínda quero máis a miña cidade da que a quería cando comecei, porque a coñezo máis coas súas virtudes e cos seus poucos defectos. Por iso mismo, porque a coñezo máis, tamén a admiro máis. Admiro a súa diversidade, admiro o seu vanguardismo, admiro a cantidad de xente boa que hai traballando polos demais, a cantidad de xente honrada que tira do carro todos os días abrindo os seus negocios ou acudindo aos seus postos de traballo, a solidaridade e a comunidade que existe en moitos dos seus barrios. A verdad que temos unha das mellores cidades do mundo e foi unha honra servila dende a alcaldía durante estes 4 anos. Finalmente, tamén quero agradecer toda a axuda recibida e o cariño recibido en estes 4 anos. En primeiro lugar, a do Goberno Municipal saínte, aos que agradezo que me acompañedes hoxe. 9 persoas, as que na súa meirande parte prácticamente non coñecía cando empezamos esta aventura e que hoxe podo decir que son amigos e amigas para o resto das nosas vidas. Estender o meu agradecemento a todo o persoal eventual que traballou e a todas as direccións de área que formaron parte do equipo estes anos. Un equipo excepcional, co que foi un orgullo traballar, sei que destes todo o que tiñades dentro e que contribuístes a facer da Coruña un lugar mellor. Tamén a todo o persoal municipal que prácticamente sin excepcións realizou e realiza un labor en defensa do servizo público e dos cidadáns e nos que atopei colaboradores leais durante estes anos, particularmente naqueles que traballaron máis perto de min. Os directores de área que traballaron directamente conmigo, Juan Carlos Martínez e Carlos Touriñán, porque puxeron todo o seu coñecemento desta casa e ao meu servicio e por unha lealdade tan forte como a súa vocación de servizo á cidadanía. A Marta García, por aceptar a encomenda que lle fixen hai 4 anos e por ter sido un soporte para min durante todo o mandato. Marta, débenseche moitísimas cousas boas e desde logo foi un orgullo traballar contigo. O mesmo podería decir de Miguel Iglesias, que aceptou o reto de modernizar esta administración e que tanto tirou do carro, ou dos funcionarios e funcionarias que dependeron directamente de min, como Pepe, Aníbal, Vicky, Pili, Lorena, Marián, Patricia, Mati, María, Carlos, Manolo, José Antonio, Susa ou todo o equipo de normalización lingüística. Agardo que vos sentísedes apoiados no vosso traballo e respetados profesionalmente. Esa foi sempre a miña intención e eu, dende logo, marcho moi agradecido. A todo o equipo da alcaldía, Sandra, Andy, Alba, María, Lucía, Cristina, Arturo e Dani. Foi un placer e un orgullo compartir estes 4 anos, as risas, as preocupacións e os sobresaltos, e desocupar un lugar moi importante para sempre no meu corazón. E finalmente, quería ter unha mención especial para Iago Martínez. Iago foi un magnífico compañeiro e un apoio incansable durante estes anos.
Non tería sido a metade de alcalde que fun se non tivese a Iago o meu carón. Creo que Iago foi injustamente tratado durante estes anos e agardo que os próximos, dende o seu cargo de concelleiro, poda demostrar a súa inmensa valía e generosidade. Tentaron enfrentarnos e non o conseguiron. Creo que fixemos un bo tándem estes anos e agardo poder ser, a partir de agora, eu quen te axude a ti. Moitísimas grazas, de verdade. Non quería rematar tampouco sen despedirme das persoas que cubristes a información do Concello durante estes anos. A miña intención sempre foi a de facilitar o voso labor e nunca quixen deixar unha petición sin atender nin unha pregunta sin contestar. Agardo que vos sentísedes ben tratados durante este mandato, polo menos esa foi a miña intención. E xa está. Xa está. Dicía hai 4 anos, no discurso de investidura, como xente do común entramos, como xente do común marcharemos. Pois a verdad que me emociona pensar que ese tamén é un compromiso adquirido que cumprín. Marcho sendo en esencia o mesmo que entrou. Co mesmo patrimonio, as mesmas amizades e os mesmos costumes que tiña hai 4 anos. Agora descansarei uns meses e despois reincorporareime ao meu posto na Universidade da Coruña. Foi un placer, moitísimas grazas. Si son capaz de contestar, pois podes facer algunha pregunta. E se non, teremos tempo para falar estes días. Deixou de fumar? Deixei de fumar. Deixei de fumar. Non fumei ningún pitillo desde o domingo pola noite hasta ahora. Si deixei, o tempo dirá. Vai entregar o Barcelona para esta día de 25? Sí, estarei. Non, creo que non me corresponde a min entregalo, pero creo que o elegante é estar. E nas conversas de... Aí, imagino que non. Creo que é unha decisión que aínda non se tomou, que va a ser parte do grupo que fale agora, pero eu creo que non debería ser eu. En todo caso, que opina que debe pasar agora coa lei? Creo que non é o momento de decilo. Creo que eu, se decido dar un paso atrás, o decido. Non vou a facer declaracións públicas que condicionen as decisións que vou a tomar a Marea Atlántica. Mostrarei a miña opinión dentro dos órganos da Marea Atlántica. Non vou a ser o típico ex tocanarices que lle diga aos demais o que teñen que facer. Nunca... En fin, creo que hai que saber, non? Cando un toma as decisións, ser consecuente coas que toma. Darei a miña opinión, desde logo, pero creo que non me corresponde dicilo en público. Moi ben. Non quería preguntarlle, como parte importante dos alcaldes do cambio, como ve o futuro de cara aos, unha vez isto resultado nas eleccións, de cara a toda Galicia? De cara a toda Galicia.
Bueno, eu creo que dentro das múltiples causas que explican o que pasou o domingo está tamén o que pasou con o noso espacio político en Galicia e en todo o Estado. Creo que non o fixemos ben. Non o fixemos ben. Non pode ser, non? Que a cantidad de ilusión e de votos que recollimos hai 4 anos bueno, non hai que ver máis que as sucesivas convocatorias electorais e eso se deben a que eu dixen moitas veces que nós non viñamos aquí a mirar pa dentro ni a pelearnos entre nós viñamos aquí a solucionar os problemas da xente. Todo o tempo que perdimos facendo outras cousas e eu intentei perder o menos posible en outras cousas, pois foron razóns que lle quitamos á xente para que nos votase. Eso é así. Podemos atribuir responsabilidades, seguramente uns teñen máis, outros teñen menos. Eu fixen o posible para que isto para que non pasase e agora o que hai que pensar en recompoñer o espacio e aprender tamén de algo que é a primeira vez que nos pasa, porque empezamos ganando, non? E agora toca, sufrir unha derrota electoral, pero, pasoulle a outros antes. Outros sufriron derrotas electorais e hoxe están outra vez na cresta da ola, verdade? 4 anos despois. Pois habrá que pensar, non? Que fixemos mal, habrá que empezar a facelo ben, e eu nestes momentos, máis que nunca, o que creo que fai falta, generosidade, altura de miras, e sumar. E eu, en fin, agardo que todos estemos á altura. Moi ben, pois moitas grazas. Hasta logo.